Bueno, moi boa noite. Da comenzo a sesión ordinaria do Pleno desta Corporación, que ten como primeiro punto a aprobación da acta da sesión que celebramos este mes, o día 8 de setembro. Algúnha cuestión? Pois por asentimento unánime queda dictaminada favorablemente. O punto número 2, expediente de recoñecemento de obrigas de exercicios anteriores, expediente 3-2025. O ditame da Comisión Informativa di o seguinte. A presidenta da sesión dá conta da proposta da Alcaldía contida no expediente que a parte expositiva que se transcribe. Achégase a relación de facturas correspondentes a presentacións realizadas en exercicios anteriores e de importe 52.342,39 euros. Nas facturas incluídas na antedita relación queda acreditada a execución das obras ou servicios ou a recepción dos efectos e contan ca conformidade do alcalde ou concelleiro delegado correspondente, e no seu caso do personal municipal responsable. As facturas constan debidamente registradas na contabilidade municipal e existe crédito adecuado e suficiente nas aplicacións orzamentarias correspondentes. A vista do anterior, a Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas dictamina favorablemente con 7 votos a favor do Grupo Municipal do BNG, 4 abstencións dos grupos municipais do PSDG, PSOE e do Partido Popular, a proposta presentada e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o expediente número 3-2025 de recoñecemento de obrigas de exercicios anteriores con cargo ao orzamento de 2025 por importe de 52.342,39 euros correspondentes ás facturas que se relacionan. Segundo, autorizar, dispoñer e recoñecer as obrigas correspondentes a cada un dos acredores relacionados anteriormente con cargo ás aplicacións orzamentarias correspondentes e ordenar o seu pago. Intervencións? Hola, boa tarde, boa noite. O noso grupo vai votar a favor, non pode ser de outro xeito, porque os proveedores teñen que cobrar, pero, é reiterativo todo este tema do recoñecemento extrajudicial de todos os xeitos, despois da Xunta de Voceiros que tivemos outro día, pois tamén se nos explicou que hai un servicio técnico para as expropiacións que foron metendo as facturas todas xuntas, decidiron poñelas ao final, non nas foron mandando según as foron executando. Os proveedores teñen que cobrar e, temos que pagarles e con a máxima axilidade e antelación posible. Co cal, o noso voto vai ser a favor do pago. Nos, un pouco seguindo a liña de todas as veces que veñen recoñecementos, nos ímonos a abster, non podemos opoñernos a que cobren porque están os servicios xa prestados e, a nos dánsenos as explicacións oportunas, como ben dixo a señora Vila, na Xunta de Voceiros, sobre todo no referente a esas facturas de estudio técnico gallego. E despois tamén detectamos esa factura grande de Iberdrola a clientes que, con los grandes nos hemos topado e facturan cando lles convén máis a eles. Entón, non podemos opoñernos a que cobren e, polo tanto, nos abstémonos. Con 15 votos a favor, 6 abstencións, queda dictaminado o punto número 2. Punto número 3 está desglosado en 3.1 e 3.2, son dúas bonificacións que, se lles parece, presentamos as dúas e votase despois por separado, pero se hai algunha cuestión que comentar, pois son temas que xa se teñen falado en outras moitas ocasións en este salón de plenos. Creo que estas xa serían as bonificacións número 73, creo que eran as que xa se levan tramitado nos últimos 10 anos. Rehabilitación de edificacións tradicionais para destinalas a uso hoteleiro no lugar de Vilar de Pérez. En este caso, a bonificación aplicable sería do 95% da cuota tributaria para o ICIO, para o resto das cargas fiscais, é dicir, o imposto de actividades económicas e tamén para o imposto de bens inmobles. Ten un investimento de máis de 250.000 euros
contratan a un traballador, ten os 9 puntos necesarios para que a bonificación sexa do 95%. No seguinte apartado, no punto 3.2, é para unha nave industrial de materiais de construción no Parque Empresarial de Berto. En este caso, o investimento é de 200 a 250.000 euros e, polo tanto, a bonificación aplicable é do 80% en cada un dos 3 apartados onde se aplican bonificacións. Intervencións? Si, o noso grupo vai a votar a favor en ambos os dous puntos, como vimos facendo dende que surxiu a posibilidade das bonificacións. Alegrámonos e congratulámonos de que este Concello e a súa veciñanza sigan tendo este impulso empresarial e esta ambición para facer do noso Concello un bo lugar para traballar. En todo caso, os nosos parabéns e o noso voto é a favor. Nós tamén vamos a apoiar tanto o 3.1 como o 3.2, pero sí que nos gustaría, ademais da habitual proposta que ven a pleno deste tipo de bonificacións de naves industriais, sobre todo poñer en valor que a día de hoxe aínda haxa quen invirta no rural e que xere postos de emprego no rural e, no caso do 3.1, dese establecemento hoteleiro de Rebordelos, creo que debería de ser un exemplo para que viñeran moitos máis e dar os parabéns, en este caso, aos promotores dese negocio e alegrarnos e apoiar, evidentemente, este tipo de iniciativas que se están asentando no noso rural e esperemos que sexa unha de moitas máis que veñan no futuro. Pois, escoitado o posicionamento por parte dos grupos municipais, o punto número 3.1 e 3.2 queda dictaminado favorablemente por unanimidade dos asistentes á totalidade, en este caso da Corporación Municipal, con 21 votos. Punto número 4, convenio de colaboración entre o Servicio Galego de Saúde e o Concello de Carballo para a execución das obras de reforma e ampliación do Centro de Saúde para a súa transformación en Centro Integral de Saúde da comarca de Bergantiños. A presidenta da sesión dá conta da proposta contida no expediente, que a parte expositiva que se transcribe. A vista dos antecedentes e fundamentos xurídicos citados, a Comisión Informativa de Facenda e Especial de Contas dictamina favorablemente a proposta con 8 votos a favor do Grupo Municipal do BNG e do PSDG-PSOE, 3 abstencións do Grupo Municipal do Partido Popular e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o convenio de colaboración entre o Concello de Carballo e o Servicio Galego de Saúde, Sergas, para a execución das obras de reforma e ampliación do Centro de Saúde de Carballo para a súa transformación en Centro Integral de Saúde da comarca de Bergantiños. Segundo, dar traslado deste acordo ao Servicio de Patrimonio do Servicio Galego de Saúde para os efectos da súa tramitación. O noso grupo vai a votar a favor deste convenio. Creo que está tardando bastante, non quero dicir, a perspectiva era que se poidera ter xa asinado antes. De todas formas, non vamos a ser fatalistas. Tamén é verdade que as cousas necesitan o seu tempo, as distintas administracións necesitan o seu tempo, importante, e que vayamos chegando a bo porto, e importante que se poidan celebrar este tipo de colaboracións e convenios e que sigamos sumando para poder chegar a esta reforma de ampliación e transformar o noso centro de saúde neste centro integral de saúde tan necesario non solamente para Carballo, sino para toda a nosa comarca, co cal, pois, pola nosa parte, simplemente apoiar e votar a favor e estar a disposición do que se precise para que se poida levar a bo porto todo isto. Gracias. Ben, nós, xa que estamos tratando un tema do Centro de Saúde de Carballo dende o Grupo Municipal do Partido Popular, o primeiro que queremos facer é solidarizarnos cos traballadores do Centro de Saúde de Carballo que foron agredidos hai unha semana. Nos consideramos que este tipo de actuacións son intolerables e que non podemos permitilas.
dende aquí de toda a nosa solidaridade cos traballadores, porque, bueno, ninguén no desempeño do seu posto de traballo ten que correr ese tipo de perigos, non? Nos o que queremos decir en este punto é que casualmente, xusto hai 4 anos, nun pleno de setembro do ano 21, no anterior mandato, o noso grupo municipal presentou unha moción ao pleno para instar ao goberno a facilitar a posta en marcha dun CIS, dun Centro Integral de Saúde en Carballo para a nosa vila e a comarca de Bergantiños, non? Eu teño aquí o extracto da acta e gustaríame que constase nesta acta tamén como foi aquela votación. Naquel momento había 3 grupos políticos, 4 grupos políticos, perdón. No caso do Partido Popular éramos 4 concelleiros, no caso do Partido Socialista había 3 concelleiros e no caso de Terra Galega, que agora non está, eran 2 concelleiros, en total 9 votos que se sumaron a esta iniciativa en positivo para que Carballo puidese ampliar o seu centro de saúde e contar cun centro integral de saúde. O que nos sorprendiu naquel momento é que esos 12 votos en contra dos 12 concelleiros daquela do BNG, moitos deles están hoxe aquí, algúns non, e afortunadamente, independentemente do que se votou, de que se rexeitou esa moción do Partido Popular, o Sergas incluíu a Carballo nese plan de infraestructuras sanitarias en atención primaria. Unhas semanas despois, uns meses despois desa moción, non? Hoxe, 4 anos despois, algo do que nos alegramos, ven a pleno o convenio de colaboración entre o Sergas e o Concello para a execución das obras e reforma da ampliación do centro de saúde, como ben di o texto, e a súa posterior transformación nun centro integral de saúde. Ni máis ni menos que o que votaron en contra do grupo de goberno xusto hoxe, xusto estes días fai 4 anos, non? Ademais dese voto en contra, tamén queremos recordar que houbo unha campaña de recollida de sinaturas na rúa e incluso na propia entrada do centro de saúde en contra da ampliación do noso centro de saúde, algo que hoxe ven a pleno. Tamén houve unhas contradicións por parte do grupo de goberno, bandazos, iniciativas parlamentarias, falábase de facer un centro de saúde, un segundo centro de saúde que dera servizo ao sur do noso concello, na zona da Milagrosa, falaban, logo cambiouse e había unha parcela en Río Torto de disponibilidade inmediata, decían. En definitiva, toda unha campaña nas redes e nos medios de comunicación para evitar o que hoxe é unha gran noticia para Carballo, non? Entendemos que a posta a disposición dos terreos non foi sinxela, sabemos de como foi todo o proceso e así nos interesamos os grupos da oposición por cada paso que se iba dando. Nos entendemos que se optou polo consenso cos propietarios, que non se optou pola expropiación directa, como se está optando noutros casos con viais, en este caso, e houve aí unha teima por facer un segundo centro de saúde, que, como decía, primeiro iba a ser na Milagrosa, despois finalmente na parcela de Río Torto, algo que nós mantivemos dentro do primeiro momento, que non entendíamos que fose o correcto, nin algo que fose positivo, dividir a atención sanitaria en 2 edificios distintos, separados, en este caso, por apenas 800 metros, non? Por iso, os que tivemos claro, dende o minuto 1, e xa vou rematando, o que precisaba Carballo fomos nós. Vostedes, agora, no grupo de goberno, defenden o que antes, hai 4 anos, calificaban de erro. E a pregunta que temos nós tamén é que houbera pasado se, en vez de optar por ampliar o edificio existente, se plantexase facer un segundo centro de saúde. Pois eu teño a miña sospeita de que probablemente tirarían polo outro lado, non? Dirían que era un erro dividir a atención sanitaria en 2 edificios, porque o que se trataba naquel entón era de ir a contracorrente, porque a mellora na atención sanitaria dos carballeses estaba nun segundo plano, non? Xogaron esa baza para, imagino, sacar un rédito electoral nas eleccións autonómicas do ano 24, pero, afortunadamente, saíulles mal,
e finalmente rectifican, cousa da que nós, isto digo en ton totalmente positivo, da que nós, o noso grupo, e tamén seguramente a maioría dos carballeses, nos aledamos, e como non pode ser de outro xeito, valoramos positivamente o seu posicionamento agora. Nos damos a benvida e nos o que lle temos que decir, despois de 4 anos de proceso, e o que queda, porque é certo que o que queda agora é o máis importante, que é facer realidade esa ampliación e facer realidade esa mellora da atención sanitaria aos carballeses, nos o que queremos decir é que deberían de escoitar un pouquiño máis o Partido Popular, porque seguramente a Carballo lles vai a ir, lle irá moito mellor, non? E xa para rematar, por suposto que votaremos a favor deste convenio, e dentro das nosas posibilidades faremos todo o posible para que ese Centro Integral de Saúde para Carballo sexa unha realidade canto antes. Agradecer, como non pode ser de outro xeito, o traballo dos técnicos, que sempre dá moito traballo este tipo de expropiación, se chegar a este punto que é, digamos, o paso real, o paso concreto de que haxa un convenio e un compromiso por parte das dúas administracións, que tamén valoramos o compromiso da administración local á hora de poñer a disposición esos terreos. Moitas gracias. Bueno, é curioso a contradición, non? Porque na Comisión Informativa o Partido Popular non votou a favor. Non votou a favor. Ora cambia o sentido de voto e di que sí. Se todos tivéramos tan claro, non, que o Centro Integral de Saúde pois ten que ser unha absoluta prioridade, ao mellor todo ese argumentario pois caeríase redondo. Por o seguinte, nos defendíamos e seguimos a defender, e outra cousa é a colaboración institucional que temos que manter e que manteremos sempre ca Consellería de Sanidade, é que o actual Centro de Saúde, despois de 30 anos, tiña moitas queixas por parte do personal sanitario e que era unha oportunidade magnífica de facer un centro de saúde totalmente novo, como se fixeron en outros concellos, en Lalín, en Narón e outros moitos concellos. Pensábamos que unha ampliación non era posible no actual edificio e, efectivamente, así se demostrou. Os técnicos da Xunta concordaron que no actual edificio non era posible. Cando se dixo eso, nós puxemos a disposición da Xunta de Galicia un terreo que posibilitaría de poder facer o convenio de maneira inmediata, que era, efectivamente, na zona de Río Torto. A Xunta de Galicia tamén desestimou eso. E nós, en aquel momento, dixemos que se faga un único espacio con toda a atención sanitaria nesa nova ubicación, con un centro novo que por cuestións económicas a Consellería de Sanidade desbotou, e o Concello estaría disposta a chegar a un procedimento de negociación para adquisición para titularidade municipal do actual espacio do Centro de Saúde, que se podía destinar a outros servicios municipais. Pero entendíamos que a sanidade tiña que ser unha prioridade e que o actual Centro de Saúde necesitaba actuacións. E só hai que falar con moitos dos titulares, moitos responsables que son aí profesionais, non, tanto do sector de medicina como de enfermería, como o personal que traballa nesas dependencias, e a maioría coincidían con o noso posicionamento. Non se trataba de estar en contra senón que se trataba de aproveitar a oportunidade de facer un novo centro modélico, exemplar, e non arrastrar o que levaba xa máis de 32 anos construído. Por tanto, eu non entendo ahora todo este argumentario como se houbera grupos que estivéramos en contra de mellorar a sanidade en Carballo, que eu creo que todos os carballeses consideran que en este momento é unha máxima prioridade. E en ese sentido, pois xa digo, nós en aquel momento, non, aparte que por parte do Grupo Popular en aquela moción non se detallaba nada de como sería esa proposta, e despois foi precisamente as conversas que houve ca Consellería, onde quedou de manifesto a total
disponibilidade do Concello de Carballo para chegar a este tipo de convenios, con todos os avatares que tivo o conseguir eses terreos. E prova delo é que en estes momentos o Concello está facendo as obras de urbanización e por parte da Consellería de Sanidade aínda non se empezou nin a redactar o proxecto. Aí vese as prioridades que temos unhas administracións e outras administracións. Para nós a saúde é unha prioridade e estámoslo a demostrar. Entón, xa digo, eu discrepo totalmente desa disertación que fai o voceiro do Grupo Popular, porque para nada se corresponde co sentir nin do Grupo de Goberno, nin co sentir dos profesionais da sanidade, nin con sentir das persoas que asisten ou asistimos con relativa asiduidade a ese centro. E, por suposto, pensar que en estes momentos esa situación de acoso, de insultos, de amenazas, de agresividade hacia os profesionais estáse incrementando nos últimos anos e nos últimos meses tamén, precisamente porque a sanidade ten que ser unha prioridade e hai que cubrir todas as necesidades. E canto máis demora hai nas listas de espera e na de atención, máis crispación hai por parte dos pacientes. Entón, temos que marcarnos como objetivo reducir as listas de agarda, que o antes posible sexan os pacientes non atendidos, e eu se digo, e en ese terreo sempre concordaremos e sempre apoiaremos. E creo que o Concello de Carballo sempre foi un concello disposto a, de maneira inmediata, procurar a mellor das solucións. E, desde logo, considero que, conocida a opinión da Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia sobre esa parcela que nos ofrecíamos e que poderíase iniciar a construción de maneira inmediata, tamén nos puxemos para que o antes posible ese Centro Integral de Saúde sexa unha feliz realidade e esperemos que canto antes todo isto sirva para acelerar ese procedimento de construción deste espacio tan demandado e tan necesario, e tan urxente. Ben, eu tampouco quería facer ningunha polémica neste tema, co importante que se vai a firmar este acordo de colaboración e que sumemos en positivo e, neste caso, as dúas administracións que están involucradas no tema. É ben certo que o noso centro de saúde adolecía dunhas determinadas problemas que facía ou pensábase que era necesario que facía falta un segundo centro de saúde como teñen outros concellos, pois eu xa poño aquí ao lado Arteixo, onde ten Arteixo e ten Vilarrodís, non? Quero dicir, e a población máis ou menos é parecido ao número de habitantes que ten Carballo. Logo de eso, falouse da ambulancia medicalizada, pois tampouco se conseguiu. Cando se propuxo este CIS, Centro Integral de Saúde, este sería o terceiro para Galicia, se non me equivoco, o señor Lorenzo podeme corrixir, sería o terceiro para Galicia, daquela era unha novedade e aínda non sabía ben hasta que punto iban, hasta onde que querían abarcar estos CIS. É verdad que se falou da zona sur de Carballo para descongestionar a norte. É verdad que se ofreceron os terreos en Río Torto, pero por unha cuestión de inmediatez, é dicir, se ustedes queren poñer a primeira pedra mañán, estes terreos está a disposición. Os técnicos consideraron que o máis importante era facer outro centro de saúde, quer dizer, ampliar o centro de saúde na zona en que están. Bueno, eu entendo que hai que darlle un voto de confianza, en todo caso usaban bastante máis que nós. Cal era o problema nese momento nesa zona? O problema era a disposición dos terreos. Entón, esta disposición dos terreos e esta nova recalificación fixon que desde que o Grupo Popular presentara esa moción, pois pasaran 4 anos. Pasan 4 anos, labores de urbanización están comenzadas, o acordo, bueno, pois ven hoxe a pleno, esperemos que sea inminente a firma deste acordo e o único que podemos desexar é que dende a Consellería de Sanidade e a da Xunta de Galicia que inmediatamente de firmado este convenio, pois que se poñan a traballar para poder levar isto adiante, porque si é verdad que hai unha crispación social non solamente en Carballo, sino en casi todos os centros de saúde, porque non estamos falando de baladí, estamos falando da saúde e da vida
das persoas, e incluso a diferencia entre estar enfermo e estar san. E entón, claro, cunha lista, unha garda para ver a un médico de familia dure unha media de 15 a 20 días, ou agora no verán que se agravan os problemas porque non se sustitúen os profesionais en determinados apartados do centro de saúde, pois iso fai que efectivamente as listas de espera sean máis largas. De todos os xeitos, nós entendemos que é unha prioridade a saúde para todas as administracións, ou así debería ser, e hoxe vimos en plan positivo no sentido de que vamos a arrumbar o ombro todos e entre todos para que poidamos sacar adiante da mesma maneira que non houve discusión ninguna para facer estas viviendas de protección oficial a través da Consellería de Vivienda do Uigos, pois agora mesmo que non haxa ningún problema para a Consellería de Sanidade e podamos chegar ao Porto. E aproveito que estamos neste pleno para recordar e deixar en riba da mesa que seguimos reivindicando a ambulancia medicalizada para a nosa comarca, non solamente para Carballo. Gracias. A ver, é que a crispación nunca pode xustificar unha agresión. Creo que en eso podemos estar de acordo todos, non? Ben, porque das súas palabras pódese derivar que é culpa da Xunta de Galicia que fora unha persoa ao centro de saúde a semana pasada a agredir aos traballadores do centro de saúde. Entón, falar de que non están de acordo con que houbera esa agresión e a renglón seguido falar de que é normal porque hai unha, o sea, que claro, que hai unha crispación na sociedade, tal, non sei, creo que é un terreo perigoso. Nós quedámonos en condear esa agresión que non é xustificable baixo ningún concepto. En canto ao voto en comisión, señor alcalde, cantidad de veces abstémonos nos asuntos na comisión, iso non quere decir que vayamos a apoiar ou a modificar ou a votar en contra no pleno. Eu creo que o voto vinculante é o do pleno. Nós temos por costume, salvo naqueles casos que consideremos que xa podemos votar a favor, pois neste caso decidimos absternos hasta o pleno porque queríamos ler con detenimento o documento por se había algunha cousa que puderamos tal. Creo que estamos no noso dereito. Creo que hai pouco que reprochar en esa liña. Eu sinto ter que desmentirlle, señor Ferrero. Teño aquí unha nova de prensa do 8 de outubro do ano 2021. E aquí sale vostede, o señor Pérez, o señor Regueira, bueno, non se ve moi ben a fotografía, están recollendo sinaturas na Rúa Coruña. E aquí o documento, o sea, a nova o que di é: no BNG mostraron o seu malestar ca proposta do PP Carballés, que solicitou a ampliación da actual instalación para atender aos pacientes, ao xuicio do mandatario. Bueno, estou traducindo sobre a marcha, está escrito en castelán. É inviable acometer unha mellora da ampliación do actual recinto, que xa dá cobertura a 35.000 persoas e se suman os residentes en Montemayor, Anxeriz, tal. A juicio del alcalde, la única solución viable pasa porque Carballo tenga un segundo centro de atención primaria. Isto non concorda co que acaba de decir vostede, que vostede apostaba por un único centro de saúde grande. Entón, eu non presumo como vostede de ter tan boa memoria, pero de isto teño documentación, non teño memoria. E que vostedes abogaban por un segundo centro de saúde é así. Non podemos aceptar que agora digan que querían facer un único centro máis grande onde concentrar toda a atención sanitaria. Simplemente deixar esa aclaración. E despois, e non vou a intervir máis en este punto, o Concello de Carballo insta a Xunta de Galicia a contemplar, dentro do seu futuro plan de infraestructuras de atención primaria, a remodelación integral e a ampliación do actual centro de saúde de Carballo para acoller nel un centro integral de saúde que dé a servizo a toda a comarca de Bergantiños. Cal era o problema de votar a favor en isto? Esta é a moción que trouxe o Partido Popular en setembro do ano 2021, hai 4 anos. Algo que é o que estamos agora traballando todos, é algo do que nos alegramos, porque consideramos que é unha boa nova,
para que isto sexa unha realidade. Eu simplemente constato o que pasou hai 4 anos. Vostedes votaron en contra desta proposta do Partido Popular. O dito, alegrámonos, é un paso máis, un paso importante para Carballo, e non quita que sexamos conformistas e que, como di a señora Vila, canto antes chegue a ser unha realidade, e para iso estamos nós nesta corporación, para arrimar o ombreiro e que entre todos consigamos que ese Centro Integral de Saúde sexa unha realidade nesa mellora da atención sanitaria aos carballeses. Vamos a ver, vostede dixo que as comisións informativas querían ter a seguridade do texto e tal. Bueno, o texto é o da Consellería de Sanidade, Igual que se votou a favor nas comisións informativas dos 2 puntos sobre as bonificacións das entidades que pedían as bonificacións de IBI, ICIO e IAE, pois, se ven un texto da Consellería de Sanidade que todos estamos desexando que se faga canto antes, non entendo de por que non se votou na comisión informativa. Non entendo. Eu creo que foi un error, pero, bueno, eso cada un ca súa responsabilidade. Vostede aí di... Non, nós votamos a favor. Nós votamos a favor. E precisamente, pero precisamente porque nos movemos, estamos tratando este asunto. Non é o expediente que leva o Grupo Municipal do Partido Popular a pleno. É o Grupo de Goberno que o trae a pleno. E no seu momento, vostede acaba de dicir que comentamos que no actual edificio era imposible unha ampliación. No actual edificio. E iso, os técnicos, porque de principio querían valorar esa posibilidade. Os técnicos municipais trasladaronlle esa actuación, esa proposta, e todos concordaban, tanto os técnicos do Concello como os técnicos da Consellería, que efectivamente ampliar o actual edificio era imposible. E había que facer unha ampliación anexa, que foi a proposta que escolleu a Consellería. Nós seguimos dicindo por que hai outros concellos dunha dimensión semellante ou inferior a Carballo que si tiveron instalacións de novas edificacións e aquí en Carballo non. E en ese sentido pensamos que sería mellor facer un edificio novo. A Xunta optou por outra solución de ampliación, total colaboración. Total colaboración, como se está a demostrar en este punto. Por lo tanto, bueno, que aquí ahora se queira sacar, non? Que como hubo unha votación fai 4 anos onde non estábamos ca claridade suficiente para que fora por unanimidade de todos os grupos, pois o que a mí o que me importa é que a sanidade siga sendo un obxectivo de prioridade absoluta por parte dos corporativos, por parte dos grupos municipais, por parte dos técnicos e profesionais da sanidade e por parte dos veciños e veciñas de Carballo. Seguramente, nas sondaxes que se fan en eleccións municipais, a sanidade é a gran preocupación que teñen hoxe os veciños de Carballo. E iso é o que nos ten que ocupar e preocupar. Vale? E sobre esas interpretacións sesgadas, collendo línea daqui e línea dali, para intentar xustificar un determinado posicionamento, pois eu, desde logo, non o podo compartir. E a Consellería de Sanidade sabe que, por parte do Concello de Carballo, terá lealtade absoluta precisamente para que ese centro sexa unha realidade o antes posible. E o gallá, como decía a voceira do Grupo Socialista, todos dentro das responsabilidades institucionais que temos, entendamos que estas colaboracións teñen que ser así de intensas. Por lo tanto, sería por unanimidade dos 21 asistentes de toda a corporación, queda dictaminado o punto número 4. O punto número 5, seguimentos de órganos de goberno, resolucións da alcaldía, dase conta expresamente do decreto 2727 do 22 de setembro, donde se delega a representación do Concello de Carballo na Ecoxén do polígono de Carballo, no polígono de Bertua, en Don Luís Lamas Álvarez. Tamén se dá conta das resolucións dictadas entre o 3 de setembro número 2004-96 a 23 de setembro número 2751.
E dase conta tamén dos acordos da Xunta de Goberno Local, as actas do 25 do 8 e 8 do 9. O 5.3 é rogos e preguntas, que por rexistro de entrada, en primer lugar, o Grupo Popular. Ben, vounas formular na orde que as teño aquí, non sei se é exactamente a orde de rexistro, pero non importa, non? Bueno. Vou primeiro coas preguntas. Sí, porque registrei os 3 documentos na mesma presentación. Vale. Ok, vale. O Xardín e a Praza do Concello sempre tiveron moita vida e actividade no século pasado, en gran parte gracias ás súas cafeterías. O Copacabana estivo 80 anos aberto, do 1900 ao 1980, logo foi la Castellana, que permaneceu aberto e dando vida á praza ata os anos 80. Na década dos 90 abriu cun novo edificio construído para tal fin, a cafetería Sinagoga do Xardín, como era recoñecida popularmente. Logo de 29 anos de actividade, en novembro do ano 2019, esta cafetería referente para os carballeses pechaba as súas portas, poñendo fin a un pedaciño de historia para a nosa vila e deixando un inmoble vacío en plena praza do Concello. Por parte do alcalde, escoitamos nos últimos anos que non se podería conceder ningún tipo de licencia de actividade por non cumplir o inmoble a normativa de accesibilidade, polo que se descartaba licitar de novo a concesión. Por parte da oposición fixemos preguntas nos medios e tamén se plantexou unha moción relacionada co servizo de baños públicos que se prestaba na cafetería Sinagoga. 6 anos despois, nada sabemos dos plans que ten o Goberno municipal para evitar a mala imaxe a veciños e visitantes que este edificio, en pleno centro de Carballo, se siga deteriorando e que saque do abandono no que se atope. Xa hai 3 anos, nun programa radiofónico, o Cita co Concello de Radio Voz, dende o Grupo Popular preguntábamos se había algún plan para o inmoble do Sinagoga do Xardín. Como resposta, obtivemos que se estaban valorando opcións para darlle un novo uso e insistía o señor alcalde na falta de accesibilidade do inmoble. Pero 3 anos despois, nada se volveu a saber sobre esa valoración. E por todo exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular formulamos a seguinte pregunta. Existen os informes técnicos que certifiquen que non se pode sacar de novo a licitación de actividade por motivos de falta de accesibilidade? Ten o Goberno municipal algún proxecto para actuar neste inmoble e evitar o seu deterioro e a mala imaxe que se está a trasladar a veciños e visitantes? Moitas gracias. Señor Xoane. Boa noite a todas e a todos. Ben, eu lembrolle que se presentou o Plan de Acción da Xenda Urbana e que este Concello ten solicitado unha subvención de fondos europeos que, entre outras cuestións, pretende acometer unha renovación total da Praza do Concello e aí figura o proxecto que ten este Goberno de cara á actuación tanto da praza, incluída a sinagoga. Sí, figura no proxecto unha renovación total e en esa zona non quedaría o edificio do sinagoga, o edificio actual. Agora teño un rogo. A nosa vila leva anos con problemas recurrentes no funcionamento dos semáforos, principalmente cos ubicados nas rúas máis céntricas do núcleo urbano. Ante as distintas preguntas formuladas polos grupos da oposición, tanto en xunta de voceiros, medios de comunicación e incluso nos plenos, as respostas dos responsables do Goberno foron mudando. Incluso se chegou a xustificar dicindo que o tráfico era máis fluido sen estes dispositivos de control. Tamén se dixo que había problemas co suministro das placas electrónicas ou que a empresa de mantemento levaba retraso nas reparacións. Na última ocasión que o noso grupo trouxo a pleno esta cuestión, este mesmo ano, a principios de ano, recoñeceu o concelleiro de Mobilidade que o problema estaba en que os dispositivos xa estaban obsoletos e, ao ser antigos, complicábase a súa reparación dun xeito áxil. Algo que, dende o noso punto de vista, é fundamental para garantir a seguridade no tráfico rodado e, sobre todo, no peonil.
Polo tanto, dentro do Grupo Municipal do Partido Popular rogamos que se faga un estudio técnico e económico de necesidades de sinalización semafórica que precisen ser renovados no núcleo urbano da nosa vila, especialmente nos cruces e as rúas máis concurridas por tráfico rodado e peonil, e tamén que se contemple nos orzamentos do exercicio 2026 unha partida específica para a renovación da rede semafórica do núcleo urbano de Carballo. Moitas gracias. Ben, a vinculación que fan da rede semafórica coa seguridade viaria, coa mobilidade, sinceramente, é bastante, digamos que, arcaica e antiga. De todos os xeitos, aclararlle, non aumentaron os accidentes nas zonas nas que os semáforos agora mesmo non están operativos, nin aumentaron os atropelos de peóns. Sí que mellorou a fluidez do tráfico e sí se reduciu a velocidade neses cruces. De todos os xeitos, estáse a facer, ou xa estáse a estudar cales son aqueles semáforos que deben de renovarse, aqueles que deben de eliminarse porque se consideran innecesarios, e xa hai varios que teñen a parte da maquinaria, da centralita renovada. O problema que temos, xa se lle dixo en algunha ocasión, é que agora mesmo hai unha falta de empresas que presten ese servicio e, aclárolle, todos os anos hai unha partida para mantemento e inversión en rede semafórica, lóxicamente, de cara ao vindeiro ano, irá axustada a ese estudio de custes para a renovación dos que sexa necesario actualizar e poñer en funcionamento. Ben, xa para rematar a última pregunta, o pasado mércores día 24 abriuse a primeira fase do futuro vial que unirá a rotonda do polígono coa estrada de Razo e que nesta primeira fase conecta xa coa rúa Médico Justo Martínez. Para asombro dos carballeses, no trazado, prácticamente en liña recta, duns 800 metros, sitúase un chamativo poste ou torreta de liña eléctrica que ocupa parte do carril dereito en dirección ao polígono, debido a que non se desplazou o poste nin se soterrou o tramo de liña que sobrevoa dito vial. A solución a esta situación foi crear unha falsa glorieta ou desviación no carril que, ao noso entender e o de moitos carballeses, supón un punto perigoso para a seguridade dos vehículos que por este vial circulan xa, máis tendo en conta que se trata dun tramo en liña recta e coa única sinalización dunha isleta pintada na calzada e unhas barreiras de formigón que aumentan, ao noso entender, o risco de impacto a alta velocidade. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular formula as seguintes preguntas. Cal foi o motivo polo que non se desplazou o poste ou torreta ou se plantexou en fase de proxecto o soterramento da liña eléctrica que se sobrevoa o citado vial? Considera o Goberno que o vial con este poste ou torreta no medio do percorrido é seguro para os usuarios do mesmo? Vai facer o Goberno local algún trámite para eliminar do trazado esa torreta perigoso para a circulación? Gracias. Ben, o que se acometiu foi a apertura dun vial do sistema xeral, non a urbanización e os servicios do mesmo. Iso corresponde aos propietarios do polígono residencial que debería de acometerse nun futuro. Son eles os que deben de acometer ese servizo. A parte, non ten sentido en estes momentos urbanizar parte deses servizos para depois volvelos a facer, porque o único que faría sería encarecer eses traballos de urbanización. En canto se consideramos seguro, obviamente, se non consideráramos seguro, non se abriría o viario. Aclaro que está esa torre, ese poste, está nun tramo recto con visibilidade limitado a 50 km/h nunha das direccións e a 40 no outro, polo cal o que di vostede aquí na súa pregunta de que aumenta o risco de impacto a alta velocidade, esa alta velocidade non debería de darse porque está limitada, aparte de unha línea continua que prohíbe adiantar. Xa digo, entendemos que é un vial seguro, que está sinalizada esa torreta, non debería de haber inconvenientes ou accidentes aí. Bueno, por parte do Grupo Socialista. Tres rogos, entón vamos a, se me permite, proceder co primeiro.
Solicítase ao Goberno Municipal que se realice no menor tempo posible unha limpeza completa das beiras da Avenida dos Abetos, dado o estado de maleza, suciedade que presentan. Así mesmo, pídese que se proceda á correcta sinalización viaria da devandita avenida, tanto horizontal como verticalmente, coa fin de garantir a seguridade viaria e mellorar a circulación de vehículos e peóns. Vamos a ver. A Rúa Abetos forma parte de todo o viario que temos no conxunto do territorio do Concello dos 632 kilómetros que temos asfaltados e leva o mesmo tratamento que o resto. No mes de xullo, a 1 de xullo, ese vial correspondille facerlle o desbroce como o resto que se rematou despois. Non entendemos cando fala de limpieza, en todo caso, non de desbroce, hoxe mesmo ten unha cuarta de erva porque, as condicións climáticas así están, pero xa digo, neso e no resto tal. En canto á sociedade, non entendemos a que se refire, está limpo igual que o resto, o que é a rúa na parte de arriba, ponse aquí que ten unhas a ver as rúas, eu creo que están limpas como o conxunto da zona de Mirón e no resto do concello onde hai rúas, onde hai aceras, e plantexas o tema de señalética. Está previsto facer a pintura vertical e poñer a señalética. Eso xa está previsto como unha actuación máis que se está facendo ao resto dos viarios. Pero xa digo, non entendemos a diferencia dese viario con respecto aos outros. Ben, nos últimos tempos incrementouse de maneira considerable o tráfico pesado na pista que vai dende os Pinos en dirección a Bertoa. Diversos camións de gran tonelaxe teñen dificultades para realizar as maniobras ata o punto de bloquear a vía pública e invadir as beiras rúas, o que provoca atrasos e riscos innecesarios. Houbo mesmo veciños que tiveron que agardar dentro das súas vivendas ata que o vehículo rematase a súa maniobra para poder seguir con seguridade. Por todo isto, rogamos ao Goberno Municipal que adopte medidas urxentes para derivar este tipo de tráfico pesado por outra vía alternativa, reducindo as molestias e perigos que sofre a veciñanza. Un pouco no mesmo sentido que a anterior, a limpieza dese vial faise na mesma tónica que o resto. A posible incremento de tráfico, houve dúas causas. Unha que foi durante 11 días o vial que se procediu a aglomerar o vial de Bertoa, do Gañón, do cementerio de Carballo ao cementerio de Bertoa, non, o vial do Gañón. Sí que se intensificou algo o tráfico por ali, agora mesmo estánse utilizando xa do Gañón, e non entendemos eso de que das beiras rúas ali, porque non hai beiras rúas, nese vial non hai beiras rúas. Dos Pinos a Bertoa hai 3 entradas. Está a primeira do lado aquí da Feria de Verdillo, está xunto ao transformador que hai ali, pois a seguinte é de Chucho da Camaña, a seguinte é a de Chea de Marcelino e xuntanse abaixo no Cadaboso. É ese vial a cal deles se refire, porque non vexo ali que pasen ni moitos camións e moito menos que estorben para salir. Ali hai 6, 7 vivendas. Alguna vivenda tuvo algún problema cando pasa o camión terá que esperar, pero non outro tipo de dificultades, que vexa, vai. E xa digo, está limpo, está como o resto do viario. Ten un ancho medio, hasta ese cruce ten un ancho medio de 4 metros e medio, 5 metros de asfalto, e despois desde o Cadaboso hasta o vial estruturante que ven desde o mocho de Verdillo hasta a Ponte de Bertoa, que ten 6 metros e xa é estruturante, e non temos detectado nin que quedara colapsado ningún camión, nin moito menos. É a primeira noticia. Ben, a rotonda situada ao final da Rúa Ponte atópase cada vez máis saturada debido ao incremento do tráfico que soporta. A situación agravouse dende o pecho de acceso á autostrada AC552 en dirección a Coristanco, que provoca retencións e colapsos en determinadas horas do día, afectando negativamente a mobilidade e a seguridade viaria. Por este motivo, solicitamos ao Goberno Municipal que estude a execución de melloras nesta rotonda co obxectivo de axilizar a circulación e minimizar as esperas, garantíndose unha
unha mellor fluidez do tráfico e a maior comodidade para os usuarios. Tal como se expresa aquí no rogo, o motivo de que ahora mesmo este deteriorada esa rotonda é que está soportando un tráfico que procede do acceso de Santiago Coristanco, que vai entrar hacia a autopista, hacia a autovía, non pode entrar na Cepeira, que está en obras, por certo, por parte de Auga de Galicia, a información que temos, ahora mesmo teñen a ponte xa botada, xa ten a placa, e falábanos previsiblemente, non deron datas, que en final de novembro ou así poden abrir o tráfico. Información ao pé de obra que tampouco non é fidedigna, pero bueno, por comunicarlo aquí. E mentres que sean pasando esos camións aí, camións que chegan a pasar camións de 16 metros de largo, aquela rotonda na ponte, sabémoslo todos, que é moi reducida e non ten capacidade de giro para aguantar ese, pero teñen que pasar por ali. Iso levou a que pisaran aquel tapete que está ali, pisaranno, non é ora cuestión de acometelo, porque ali a intención é facelo igual que en moitas outras que está facendo, facer unha rotonda en material, en hormigón, para que sea trasvasable, que se poden pasar de un lado a outro, e iso, mentre que esteñan en obra, estamos falando de 2 meses, habrá que deixarlo estar así, que posta líder faxe igual, non? Procúrase que non haxa adoquís tirados na carretera e tal, pero bueno, eso vai ter que aguantar así hasta que se poida arreglar, pero hai esas datas. Co fin de clarificar a situación actual e futura da base de bombeiros forestais e dada a importancia estratégica que supón para a seguridade e prevención de incendios no noso concello e na nosa comarca, formulamos ao Goberno municipal as seguintes preguntas. En que condicións están a traballar actualmente os bombeiros forestal no emplazamento provisional e considéranse esta unha solución só temporal? Cal é a superficie e a localización exacta dos termos municipais que o Concello ten previsto ceder á Xunta para a construción dunha base permanente e baixo que condición se formularía esa cesión e que calendario e compromisos concretos existen na negociación coa Consellería de Medio Rural para facer realidade a instalación definitiva da base en Carballo. Gracias. Vamos a ver. A colaboración do Concello de Carballo, neste caso coa Consellería de Medio Rural, debe-se remontar ao ano 2005-2006, que é o acordo que teña así en mente, cando, por parte dos servicios de prevención, teñen solicitado, digamos, espacios donde poder facer a base, ter a base os seus equipos, non? Acórdome que estiveran na Milagrosa, estiveron no campo de fútbol, utilizaron a instalación, algún vestuario do campo de fútbol, e xa hai un tempo, uns 11 anos ou así, solicitaron en terrenos municipales, que hai no polígono, na parcela de servicio do polígono, a instalación dunhas casetas provisionais. Mas son provisionais. Estaban facendo Ana, e o ano pasado xa non dixeron se a podían manter no longo do tempo, non desmontala, xamelle que sí, que non había problema, está totalmente en precario, ten que dicilo. E este ano reforzaron a instalacións, aumentaron a instalación, porque parece que incrementaron o número de efectivos que se aloxaban ali, e ao inicio da campaña, estou pensando, mes de xuño, maio, xuño, non sei exactamente, por parte dos técnicos de Medio Rural, viñeron a falar con nós si estaríamos dispostos, porque teñen un plan autonómico de instalacións comarcais para o servicio, neste caso, para o servicio de contra incendios, e non sei se algunha outra instalación máis da propia Consellería de Medio Rural. E se estaríamos dispostos a poder colaborar con eles, bueno, pois valorámoslo. Estuvo o técnico, foi o técnico, estamos in situ, e mira, a parcela que temos, digamos, con disponibilidade sería esta, solicitaron, baraxaron, tiñan distintos modelos de base, baraxaron distintas posibilidades, chegaron a pedir de 8.000 metros cuadrados, ou 6, e 4, con 4 son suficientes. Nós valoramos nós aí, foi nunha conversación de técnico e comigo, como é que fora con outro, valoramos, e estaríamos dispostos a colaborar
coa Consellería para que teña unha base estable dos seus efectivos en comarcales aquí en Carballo. Entón, iso transmitiuse ya a esa persona, a ese técnico, e hai cuestión de menos dun mes recibimos por parte da Consellería unha, digamos, xa un escrito, empezan a abrir o expediente a poder oficialmente contar con eso. Foi baraxado políticamente, incluso cos técnicos, a propia secretaria foi baraxado que modalidade se lle podría facer de concesión, e, bueno, eles falaban de titularidade, que se entregara a titularidade, nós baraxamos aquí, xa digo, por recomendación da propia secretaria, que parecía máis sentido fazer unha concesión por un número de anos, que les permita facelo, e en esa situación estamos. Xa digo, enviárnos a proposta xa con esa superficie dos 4.000 metros e estamos pendientes que nos de tramitarlo. Non sabemos nin o plazo que teñen eles, nin moito menos, xa digo, é nun plan autonómico que teñen, levarán o seu ritmo, non? Pero saber que oficialmente solicitarnos, e nós ya sei o tramitimos, que estamos dispostos a ceder ese cacho parcela. Ben a colación a recomendación de facelo nesa parcela, que é unha parcela que ten 17.000 metros cuadrados, non segregar, deixarlle utilizar ese gas para non ter que segregar parcela. Nós seríamos titulares e eles terían unha concesión. Moi ben, pois nada máis, moitas gracias. Sendo as 21:28, rematamos a sesión. Moi boa noite.